Moi boas noites e xan benvidas e benvidos a información en Estrada Televisión xa neste martes 18 do mes de maio, logo da longa ponte marcada na Estrada, por un lado, lóxicamente pola feira sustentable, tamén pola festa do salmón, pero especialmente polo Día das Letras Galegas. E incorporámonos hoxe a información, obviamente, con amplo repaso ao que aconteceu durante todos estes días, agallá, ademais, o teñan pasado moi ben. Por certo, que estarán tamén nos nosos estudios os responsables do GDR, Ullaumia Lérez, o seu xerente concretamente, e un dos membros da súa xunta directiva, para falar de un proxecto que se lles contábamos fai uns días, pon en marcha o GDR. Trátase basicamente de buscar pequenos produtores, sobre todo de horta, para tentar de crear unha especie como de sociedade de consumo responsable ou de cooperativas de consumo responsable e vender directamente eses produtos aos consumidores. Mañá terá lugar unha charla na que informarán polo miúdo, e precisamente hoxe tamén intentaremos preguntarlle algunhas cousas aquí en tempo de información en Estrada Televisión. Agora lles contamos todas as novas, pero antes, en titulares, e como sempre, lembramos os principais argumentos que a partir de agora conforman os vindeiros minutos de información aquí en Estrada Televisión. É a maneira de poder comercializar máis axeitadamente os produtos, non? A nosa idea, a grandes rasgos, é ter unha serie de rede fixa de comercialización nos 10 concellos e potenciar ao mesmo tempo recuperar aquel comercio tradicional que se producía de proximidade das feiras e dos mercados, non? O consumo de produtos de establecementos que participaron antes do propio día. Pero o propio día tivemos unha suerte inmensa, o día, o tempo axudou moitísimo. Evidentemente a estrada estaba chea, estaba a rebosar de xente, porque se ofertaron múltiples actividades que a xente valora positivamente. Onde viven os nosos grandes inimigos. As palabras de compañía sosegan as ganadas de Trincente. Na Mencita do día seguinte, a compañía de Cucubedo almorzan a gusto, no medio dun enorme agrupamento de soulas. Saben os peixes para... O Concello da Estrada solicitará unha subvención da Xunta de Galicia para arranxar as velas rúas do polígono de Toedo. O proxecto para o que se pide a subvención prevé a reposición de beiras rúas nos tramos nos que non existe na actualidade e ascende a máis de 246.000 euros. Levouse a cabo ano pasado. Podemos dicir que foi un proxecto piloto, xa que cando se xo a idea faltaba pouco para o remate do curso e de algún xeito nos pillou un pouco toro para poder organizar, de maneira que chegara a información aos centros co seu debido tempo e polo tanto tamén aos alumnos. Quizáis por ese motivo non tivo afluencia ou aceptación que quixéramos que tivese. Esperemos que este ano organizado desta maneira pois teña boas expectativas. Si en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro, o que necesitas é estar seguro. Basicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.
A festa do Salmón ven de rematar e, ademais de ter unha valoración que agora escoitaremos positiva por parte do Concelleiro de Cultura, tamén tivo outras actividades, por exemplo, o pregón e as insignias de ouro. Ímonos precisamente a lembrar un momento do pregón do mestre estradense Olimpio Arca Caldas e tamén das insignias de ouro. Xa saben que para a cociñeira estradense Nieves Ferros e tamén para o médico da selección española, o doutor Cota, tamén estradense de nacemento. De novo banco, xa menguado de exemplares vivides en todos. Navegando pola ruta sur, unha desconhecida intermitente luz amedrenta a cincenta a punto de emitir un grito. Ese rayo non semella un fogo de San Telmo plateado. Teño medo, tranquila. Estamos preto da costa. Esa luz chega dende un faro situado en terra firme, onde viven os nosos grandes inimigos. As palabras do compañeiro sosegan as galadas de Cincenta. Na amanecida do día seguinte, a pouca orilla de Cocumedo, almorzan a gusto, no medio dun enorme agrupamento de soupas. Saben os peixes da forzada abstinencia que vivirán nos ríos, razón pola que o xantar é abondoso. Plateado, endiremos estar preto do fogar, sinto no ar o arrecendo dos alugueiros da nosa meneza. Si, Cincenta, entramos na ría de Vila García, así estaremos nunha, vieiro coñecido, pero perigoso. Plateado, son moi feliz, atendo Cincenta. Ao longo do río atoparemos a trancos a isto, hábiles pescadores e coutos. Estaremos vixiantes e habrá que unha matutina non lle permite ollar as torres do oeste. E Plateado, preocupado polas forzas da compañeira, segue en silencio. En Pontecesunes agardan as terras da noite pecha para evitaren as redes dos ribeireiros. Na paraxe do Latido observan desvellos ribeiras que desde pequeno me vou nacer aquí e me vou crecer. A todos vos, no nome do Xuntamento, que non sei como pagarvos todo iso, pero pensade que agora, pois, na Copa do Mundo de Sudáfrica, detrás de todos os xogadores, intentando non salir na televisión, porque sempre que salimos os médicos se ven por algo malo, pero sempre habrá un estradense que en aquel momento vai demostrar o orgullo que ten de haber nacido nesta terra. Moitas gracias. Estes pregóns do Salmón, por menos a maioría deles, nome é o lancense de buscar un sitio para a estrada neste universo cultural. A toda a xente da estrada, ao ayuntamiento e a todos, porque isto é, todos son os que teñen o merecido de que eu estea aquí, de tanto que me apoyaron sempre na festa do Salmón e de todo. Desde que escribí o libro de Salmón, llegaba recetas de cantos de Salmón nos amos de casa, entón os amos de casa, o ayuntamiento e todos son os que teñen. Me dou as gracias a todos por eu estar aquí. Eu sei que despois non sei falar en público, que non... Gracias a nada máis para todos. A cidade de Riulla, como na degustación de tapas nos distintos establecementos hostaleiros e panaderías e demais establecementos que participaron antes do propio día. Ben, o propio día tivemos unha sorte inmensa co día, o tempo axudounos moitísimo. Evidentemente a estrada estaba chede, estaba a rebosar de xente, porque se ofertaron múltiples actividades que a xente valora positivamente, non? Por exemplo, o tema das motos, das Harley,
a exposición de artesanía e de libro en galego, a ruta do salmón. Todas estas actividades fixeron que a estrada desde primeiras horas da mañá estivese chea de xente. Centrándonos un pouquinho máis xa no acto máis formal, que foi o acto do pregón, tamén destacar que houve moita participación no teatro, que o teatro estaba prácticamente cheo, e que o pregoeiro fixe unha verdadeira obra de arte, produciu un discurso moi aplaudido. Quixera destacar que os dous homenaxeados co Salmón de Ouro, tanto Nieves como o Dr. García Cota, pois estaban realmente agradecidos de que nos acordáramos deles e que non eran merecentes de tanta distinción. Ben, despois encanta a degustación en sí na carpa. Penso que estuvo moi ben organizada, que estuvo todo o mundo moi ben atendido, que o produto que se dou foi tanto de comida como de bebida, que foi de boa calidade, e que a xente quedou moi contenta. A participación, como vimos, estaba a carpa totalmente a rebosar. E tamén quixera destacar desde a Consellería de Cultura que todos os anos pola Festa do Salmón o grupo de baile, danza tradición de baile do Concello de Quexetelde fai a presentación do novo repertorio, do novo vestiario neste caso, e neste caso tamén de nova dirección, e que todo o mundo me comentou de que se notaba un cambio para ben no grupo. E por último destacar que a noite houve un concerto da banda municipal que se fixo coincidir tamén coa Festa do Salmón para dar máis realce se cabe, e que estuvo prácticamente cheo tamén outra vez o teatro principal. E unha das obras máis aplaudidas foron todos tres, pero desde logo destacou un paso doble hispánica que foi a última peza do repertorio, que acadou os maiores aplausos e que nos deixou realmente impresionados polo bon facer do trompetista, que onde había uns solos moi difíciles, pero da peza en sí que nos gustou moitísimo. Como xa les contamos, fai uns cuantos días hai un proxecto en marcha. Trátase basicamente de buscar saída, comercialización a pequenos produtores, e xa mañá o GDR Ulla Umia Lere terá unha charla informativa na que, entre outras cousas, analizarán, obviamente, o futuro inmediato de un sector que precisa de ese tipo de axudas e, ao mesmo tempo, tamén de buscar, de alguma maneira, pois eses produtores dispostos a integrarse dentro do procedimento. Pero para falar de eso está con nós precisamente dous representantes do GDR Ulla Umia Lérez. Concretamente, eles son, por un lado, Anxo Escariz, que é o xerente. Anxo, moi boas noites. Hola, que tal? E, por outro lado, está Manuel Carbia, que é directivo e representación do sector aborgandeiro. Moi boas noites. Bueno, non sei, empezamos polo presidente, Carlos Mandan. En primeiro lugar, cal é o procedimento, o proceso que a partir xa de mañana se pone en marcha? Bueno, pois isto xurdiu como unha proposta da mesa agrogandeira, non? Que estaba preocupada polo destino que teñen as súas pequenas producións. Estamos demasiado acostumados a ver que, por desgracia, os márgenes comerciais dos produtos van quedando polo camiño en mãos de intermediarios, e realmente o consumidor final está pagando os precios excesivos que ao final o produtor non se beneficia deles, non? Entón, a mesa agrogandeira, preocupada por iso, pois decidiu poñer en marcha un proxecto para intentar solucionar a nivel de todos os concellos do GDR, que son 10 concellos, os 10 concellos da contorna, intentar solucionar estes problemas de comercialización, non? Para o cual comenzamos contratando unha asistencia técnica para facer un catálogo de todos os produtores que temos nos 10 concellos, e ese primeiro paso vámoslo articular dando unha serie de charlas, unha en cada concello. Concretamente empezamos mañán coa daqui da Estrada, non? Ás 5 da tarde no centro comarcal de Toledo, non? Entón aí o que convocamos a todos os pequenos produtores de horta para facer un catálogo de produtores. Recollemos os datos básicos das producións que teñen e as cantidades, e a partir de aí pois vemos cal é a maneira de poder comercializar máis axeitadamente eses produtos, non? A nosa idea, a grandes rasgos, é ter unha serie de rede fixa de comercialización nos 10 concellos,
e potenciar ao mesmo tempo recuperar aquel comercio tradicional que se producía de proximidade das feiras e dos mercados, non? O consumo de produtos de tempada, de produto fresco e de tempada de alta calidad, produtos naturais, non? Produtos de forma natural. Había precisamente sobre ese proceso tamén a posibilidade de impulsar de alguma maneira a creación de algún tipo de cooperativa de consumo responsable para que tamén de alguma maneira se integrase dentro do proceso de alguma maneira tamén. Efectivamente, o que estamos pensando, aparte de ter unha rede fixa de comercialización nos 10 concellos, o que estamos tamén estudiando as novas fórmulas de comercialización que se están producindo de momento somente nas grandes cidades, non? Nas capitales de Galicia, pois están xurdindo unha serie de fórmulas novas de comercialización como son as cooperativas de consumo, non? Son xente moi concienciaria de consumir produtos naturais que se asocian para facer unha especie de para facer unha compra semanal de produtos da horta, non? Entón, cada semana fan o seu pedido e eses produtores vendenlle directamente a eses consumidores finais a través dunha cesta, que chaman a cesta semanal de produtos da horta, de produtos frescos. Que non deixa de ser, por un lado, unha forma, por outro lado, unha evidente garantía de calidade inmediata. Evidentemente, o que intentamos é solucionar dúas cousas. Por un lado, non deixamos de lado o que é o tema da calidad. Vamos a tamén traballar nese sentido con temas de formación de como se pode mellorar a produción natural de todos esos produtos e, por outro lado, o que pretendemos é que o contacto sea directo entre o produtor e o consumidor final, co cual debíamos de aforrar no que é na cadena de distribución. Pois o pai de idea, polo menos a persona que puxo encima da mesa o procedimento, está tamén aquí con nós, no plató, agradecemos moito a súa presencia, señor Cavia, moi boas noites. Bueno, había unha preocupación, me imagino que mantense esa preocupación, pero pode empezar a verse a luz. Sí, hai que agradecer que desde o GDR se tomou en serio a postura da mesa. Bueno, non me definiría como pai desto, nin é unha iluminación da mesa pedir eso. Hai que pensar que en Europa levamos moitos anos que está funcionando un mercado de proximidade, entonces se en Europa funciona, nós tamén somos europeos, supoño. Non sei se sí ou se non, pero en todo caso evidentemente hai unha cousa que si acerta, e era que aquí non estaba funcionando. Sí, aquí por desgracia, pues non, nadie apostaba fuerte. Incluso é curioso, nas grandes cidades tal vez empezou a tirar primeiro o consumidor que non o produtor por ese produto, e así empeza a funcionar. Hai casos graciosos aquí cerca en Santiago. Estas navidades concretamente faltaballe un produto a unha sociedade de produtores que lle están vendendo cestas de compra a unha cooperativa de consumo. E graciosamente aquí na estrada non se daba vendido ese produto, e a eles faltaba ese produto, non? Simplemente a poñerse de acordo. Penso que é bastante sencillo facer algo. Isto tampouco vai ser a panacea, non vai ser a solución, pero si nun sector que está tan dañado, intentar sacar pois, ainda que solamente sea como o segundo produto, o segundo ingreso da explotación en explotacións, noutra sería o primeiro ingreso, nas de horta que solamente se dedican a horta, pois xa o primeiro ingreso, pero os problemas que temos do leite, pois hai xente que empeza a ter outros ingresos derivados de horta e así, entonces, pois darlle unha salida a esos produtos. Evidentemente, unha última cousa xa, tenemos tempo obviamente de seguir falando sobre este proxecto que parece máis que ambicioso, é algo que sempre estarán seguramente os nosos televidentes preguntando neste momento, canto lles vai costar? E creo que non lle vai costar nada, que eso o promove directamente o GDR de Unión. Evidentemente, o que pretendemos é poñer os fondos europeos que temos a disposición no GDR, basicamente a través do líder, temos unha serie de fondos que queremos poñer a disposición do sector os fondos europeos para financiar o que é toda a asistencia técnica, e despois xa veremos os pequenos proxectos individuais que surden de todo este proxecto, pois tamén intentar financiarlos a través do GDR, non? Pois o dito, mañá será esa charla aquí na estrada e estiveron os dous adelantándonos un poquinho polo miúdo o que se pretende facer, que non deixa de ser algo novidoso aquí, e como tamén decía en este caso o señor Carbia, en Europa xa hai tempo que se leva facendo.
Concello da Estrada solicitará da Xunta de Galicia unha subvención para arranxar as zonas que están en mal estado do polígono de Toedo. Na Xunta de Goberno celebrada hoxe aprobábase a proposta da Concelleira de Promoción Económica e como punto fora da orde do día a solicitude dunha subvención á Xunta de Galicia ao Aveiro de orden que publicaba a Consellería de Economía e Industria. A finalidade desta subvención é a habilitación e mellora de infraestructuras e parques empresariais. A intención da Consellería de Promoción Económica é a de facer unha reforma integral das beirarrúas do polígono empresarial de Toedo en torno ao recinto do mesmo. Ao longo dos seus anos de funcionamento e debido ás deficiencias que presentaba en materia de urbanización, cada propietario das parcelas foi solucionando a accesibilidade das mesmas de xeito individual. Por ese motivo, na actualidade existen problemas de continuidade ou directamente de inexistencia en canto a tramos peonís en determinadas zonas do polígono. O proxecto para o que se pide a subvención prevé a reposición de beirarrúas nos tramos nos que existe na actualidade, a construción de novos paseos peonís nos lugares nos que é preciso e o importe total da actuación estímase en 246.986 euros. Vimos de unha ponte e, polo tanto, durante este tempo houbo incidencias nas estradas galegas. Como sempre, o reconto a golpe hoxe de martes do traballo do 061. Urxencias Sanitarias de Galicia asistía a 113 personas debido a 86 accidentes de tráfico registrados durante a ponte festiva das Letras Galegas na rede viaria, das que 3 morrían. Segundo informaba o 061, entre as 3 da tarde do venres e a pasada medianoite, a Central de Coordinación recibía 98 chamadas en relación con accidentes de tráfico. O maior número de atencións por sinistro registrabas o domingo e o luns con 25 incidentes cada día. Os recursos sanitarios mobilizados ascendían a 130. As UBI móviles saían en 14 ocasións. O helicóptero medicalizado en 3. As ambulancias asistenciais en 92. As concertadas en 6 e os médicos de atención primaria prestaron asistencia a 15 sinistros. En 97 casos, os feridos foron levados aos centros hospitalarios correspondentes. En 3 ocasións, o centro de saúde ou punto de atención continuada, mentres que 10 lesionados recibían asistencia no lugar do incidente sin necesitar traslado e 3 morrían no punto tamén do accidente. A proporción de homes atendida foi do 64%, a de mulleres do 36%. En canto ás idades dos feridos, un 44% dos asistidos tiña entre os 15 e os 29 anos. A Coruña, con 39, foi a provincia que registrou o maior número de accidentes durante os desplazamentos da ponte festiva, seguida de Pontevedra con 24, Lugo con 13 e Ourense con 10. A Federación de AMPAs da Estrada organiza en colaboración coa Concellería de Deportes e tamén coa Concellería de Cultura do Concello estradense diversas actividades para este verán. Presentábanse hoxe en rolda de prensa. O obxecto desta comparecencia é presentar unha actividade por segundo ano consecutivo que se celebra aquí no Concello da Estrada por iniciativa de FESAMPAS, que son os verdadeiros responsables de todo isto, os que teñen que falar. Simplemente decir que este campus de verán nace coa idea de facer compatible a vida de traballo e incluso tamén a vida de ocio das persoas maiores, dos pais, con respecto aos rapaces, pero tamén, e sobre todo, penso que o seu obxectivo fundamental é que a xuventude, os rapaces entre 12 e 18 anos teñan oportunidades, teñan outras alternativas que poidan escoller e non só as típicas e as tópicas e a veces as insalubles actividades que teñen a estas idades. Xa con antelación do Departamento de Deportes elaborou un proxecto máis completo, non? O ano pasado non tivemos ocasión había moi pouco tempo cando esta oferta así todo foi benvida, non? Esta petición, pero este ano con un pouco máis de antelación traballamos neste sentido e ofrecemos, pois si, o que se comentaba, non? Desde as edades de 12 a 18 anos, pois unha serie de actividades que haxa unha toma de contacto por parte dos nenos e nenas ou mozos e mozas que queiran participar nas mesmas, debido a que aquí na Estrada pois temos unhas instalacións deportivas pois concentradas e permite facer pois isto, campus de verán pois para nenos, para que esteñan pois con diferentes monitores que estamos en contacto para cerrar o proxecto, pero está prácticamente fechado
pois para que os nenos poidan tomar contacto con opcións deportivas diferentes. Non se trata de especializarse en un concreto nin de probar a ver que pasa. Nos pensamos que centralizar desde deportes, centralizar todo nun deporte nunha persoa, a mellor non é tan bo, iso está para outras fases deportivas, pero a nivel de educación, nese tramo de idade, aqueles nenos e nenas que queran contactar con varias asociacións deportivas, pois é a ocasión. O campus surxiu dunha iniciativa das AMPAs de secundaria pensada para nenos de 12 a 18 anos, para a conciliación de vida familiar e laboral e todo iso, e que vai a ser durante os meses de xullo e agosto. Esta iniciativa levouse a cabo ano pasado. Podemos dicir que foi un proxecto piloto, xa que cando xixo a idea faltaba pouco para o remate do curso e de algún xeito nos pillou un pouco toro para poder organizar, de maneira que chegara a información aos centros co seu debido tempo e polo tanto tamén aos alumnos. Quizáis por ese motivo non tivo a afluencia ou aceptación que quixéramos que tivese. Esperemos que este ano organizado desta maneira pois teña boas expectativas. Vamos a hacer incidencia en aquellas actividades que el año pasado tuvieron muy buena aceptación, ¿no? Que fueron fotografía digital y hip hop. Esas actividades tienen que tener un mínimo de 15 y un máximo de 30 para poderlas desarrollar. Todavía no tenemos claro el programa de días y horario, pero enseguida que podamos confeccionarlos lo haremos ahora. Luego tenemos una actividad que el año pasado se hizo, como era un proyecto piloto, todo era piloto. El programa de taller de radio. Yo he de decir que estoy muy contenta porque el año pasado fueron 8 los participantes en ese proyecto. A los niños, bueno, los niños y no tan niños, les gustó muchísimo, tanto es así que están pidiendo que este año se repita. Eso es porque aparte de ser un proyecto que les llamó mucho la atención porque era novedoso, tuvieron muy buena acogida por los miembros de Radio Estrada que se portaron con ellos muy bien, aprendieron mucho y les ha quedado ganas de más. Este año ese proyecto se va a ampliar porque probablemente seamos más de 8. Entonces el año pasado fueron, en un principio iban a ser 2 días y terminaron siendo 3 y solamente por las mañanas. Este año va a ser por la mañana y por la tarde porque las funciones van a ser diferentes. Se va a intentar que los niños sepan lo que es una grabación de una cuña, lo que es presentar una música, bajarla, aparte de todas las actividades que desarrollaron el año pasado. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Galicia continuará baixo influencia das altas presións este mércores. Desta forma, o día estará caracterizado polos ceos despexados con algún intervalo de nubes altas nas primeiras horas. As temperaturas non terán cambios ou ascenderán de xeito puntual, deixando novamente unha tarde con sensación térmica de calor. Os ventos soprarán do nordés moderados no litoral, con intervalos de fortes entre Vales e Fisterra, frouxos de dirección variable na metade sur de Galicia. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte luns é formada polos números 8, 10, 11, 21, 23 e 39. Complementario o 12, reintegro o número 5. No cupón da 11 e no sorteo de onte luns o número graciado foi o 51.419. 51419. E antes da despedida, lembramos titulares. É a maneira de poder comercializar máis axeitadamente os produtos, non? A nosa idea, a grandes rasgos, é ter unha serie de rede fixa de comercialización nos 10 concellos e potenciar ao mesmo tempo recuperar aquel comercio tradicional que se producía de proximidade das feiras e dos mercados, non? O consumo de produtos de
establecementos que participaron antes do propio día. Pero o propio día tivemos unha sorte inmensa co día, o tempo axudou moitísimo. Evidentemente a estrada estaba chea, estaba a rebosar de xente, porque se ofertaron múltiples actividades que a xente valora positivamente. Onde viven os nosos grandes inimigos. As palabras do compañeiro sosegan as granadas de Trincén. Na amanecida do día seguinte, a pouco a illas de Cucubedo almorzan a gusto no medio dun enorme agrupamento de xougas. Saben os peixes para... O Concello da Estrada solicitará unha subvención da Xunta de Galicia para arranxar as beirarrúas do polígono de Toedo. O proxecto para o que se pide a subvención prevé a reposición de beirarrúas nos tramos nos que non existe na actualidade e ascende a máis de 246.000 euros. Levouse a cabo ano pasado. Podemos dicir que foi un proxecto piloto, xa que cando se a idea faltaba pouco para o remate do curso e de algún xeito nos pillou un pouco toro para poder organizar, de maneira que chegara a información aos centros co seu debido tempo e polo tanto tamén aos alumnos. Quizáis por ese motivo non tivo afluencia ou aceptación que quixéramos que tivese. Esperemos que este ano organizado desta maneira pois teña boas expectativas. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro, o que necesitas é estar seguro. Básicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E máis nada, punto de final por hoxe. Queremos facelo con imaxes que nos chegan da Feira Sustentable. Xa saben que se celebrou tamén durante esta fin de semana aquí na Estrada. Con esas imaxes poñemos hoxe punto final. A cita para mañá, mesmo sitio, mesma hora, aquí en Estrada Televisión. Máis nada, saúdos, moi boas noites. En mi jardín